Moi boas, míster. Hoxe non foi o día para vos nun encontro no que se puxo moi cara arriba para eles xa no minuto 7 con un gol a favor. Analízame como viches ti o encontro desde fora, porque as sensacións foron moi diferentes aos datos. Boas tardes. O resumo é que empezamos moi mal, entramos moi mal no partido. Tácticamente eles, o extremo esquerdo jugaba moi cerrado, Elías non sabía quen saltar, Purroa tampouco tiña claro, tiñamos problemas por ese lado, eles xeneraron aí moita superioridade. E os primeiros 20 minutos son totalmente deles, teñen o gol, teñen o penalti, teñen chegadas por encima, Ponste, eles reforzaron moito o medio campo, xogando Viti, se poñen un 0-1 no minuto 7 no primeiro tiro que teñen a portería, claro, o plan de partido para eles era perfecto. A partir de aí, eu creo que se igualou, baixamos a altura de Elías, empezamos a xerar, a ter ocasión, moitos corners, moita pelota parada que non aproveitamos, Ourense, defendeu uno ben, creo que me acabaron de dicir que sacamos nós 12-13 corners, eles un ou dous, tiros a portería, é importante nestes partidos as áreas, son decisivas. Nós é certo que a partir de aí do minuto 25 en adiante hasta os 70, sendo un partido moi igualado, tivemos máis ocasións que eles. Se hubiéramos empatado o partido, pois, sería outra cousa. Que pasa? Non podes, contra o de Ourense, non podes salir os primeiros 15-20 minutos así, porque, non se puxeron 0-2 de milagro, non podes porque vas penalizado e a remolque todo o partido. Xa, indiferentemente do encontro, hoxe outro cheo absoluto no campo, hai que darlle gracias ás dúas aficións, tanto a afición da UD que se desplazou hasta a Estrada, e sobre todo a nós, que 40 minutos antes de empezar o encontro xa estaba o campo prácticamente cheo. Hai que agradecer, estamos, xa saben, estamos completamente agradecidos, estamos moi contentos pola situación que está vivindo o clube. Nos somos responsables de que haxa este ambiente, queremos seguir manteñéndolo, temos que entrenar, temos que cuidarnos, hai lesións, hai que cuidarse, hai que recuperarse para volver, para ser máis fortes. Estamos na xornada 13, eu que decía ahora no vestiario, que hai que entrenar, hai que seguir, que queda moitísimo, vai haber moitas revanchas, temos que mellorar. Siguiente encontro, Viaxes a Arteixo, donde varios xogadores cumplen ciclo, a maiores xa dos lesionados. Fala un pouco de como ves ahora mesmo en Quente nesa situación. É mellor esperar a mañán, porque non sei, a realidade é que Gamarra e Brais Vidal cumplen ciclo. Temos un problema, temos moitas baixas, a ver como adestramos esta semana, hai que ver que esquema poñer. Con Gamarra temos máis claro que está Fuentes, que está ben, non temos problema ningún, pero temos moitos xogadores, por a parte Miguel, que o quixemos reservar hoxe porque estábamos tendo moitos amarillas, tamén está con 4, Mella está con 4, Raúl creo que está con 4, se acumulan a esos 5 ou 6 lesionados que temos que intentar recuperalos. Moitas gracias. A vos.